debe ser de hai 25, 26 anos, cando estaba na universidade, que eu estudaba na Facultade de Ciencias, e foi a primeira vez que fun ao Pazo, porque convidaran pois ao alumnado do campus de Lugo, pois a acudir a un partido do Breogán, e esa foi a miña primeira experiencia. A verdade é que teño unha lembranza moi positiva, porque realmente había xa moi bo ambiente. A verdade é que o partido que ganamos o Madrid pois foi moi interesante e pasámoslo moi ben. Tamén podo lembrar a temporada de Musa, pois que foi tamén moi bonita, porque, bueno, todos estes berros de MVP cando acabamos os partidos despois de gañar, a verdade é que pois eran momentazos e disfrutábamos, eu creo que todo o Pazo moitísimo destas vivencias e destos partidos. Calquera de lesións, por exemplo, a tempada pasada, que era pois un non parar, que cada vez que tiñamos unha fichaxe nova, pois había unha lesión ou ao mellor pois falecía algún familiar do xogador que acabábamos de contratar e, bueno, era como todo que parecía que estábamos condenados ao fracaso. O meu fillo Martiño, que xa ten 10 anos, pois xa tivo carne de baby breo, tamén Xacobe, que ten 7 anos, tamén tivo carne de baby breo. Pois un lugar de familia, onde vou cos meus amigos, ca miña parella, cos meus fillos, e realmente hai un ambientazo, pásase fenomenal, e, bueno, eu disfruto moitísimo, e a verdade é que pois é moi satisfactorio, moi motivante, que sigamos disfrutando de bo baloncesto, poder seguir disfrutando pois dos mellores equipos de Europa aquí no noso terreo de xogo, e, bueno, realmente eu creo que, bueno, pois na liña do que estamos agora, cunha economía saneada, que tamén é importante, non pasalo mal, e, bueno, que tiveramos acerto tamén cos xogadores que contratamos, e tamén con sorte coas lesións e estas cousas, e, bueno, pois si pode ser por pedir que sigamos sempre en ACB, aínda que si tivésemos, espero que non, que irnos a LED, pois aí seguiríamos disfrutando do baloncesto, disfrutando das nosas cores, do azul e branco, do celeste, e, bueno, pois algo moi bonito e onde quero seguir estando.